Ola amigos, ola amigas. Hoxe imos entrevistar a Pili e Loli. A elas gustalles moito cantar e bailar. Mesmo teñen un karaoke na casa. Ola Pili, ola Loli. Hola, linda. Sabes o que vos gusta moito cantar e bailar? Pois eu quería falar con vos precisamente desta afección vosa. Cando empezasteis a cantar e a bailar? Pili, Loli, estou vos a preguntar cando empezasteis a cantar e a bailar por primeira vez, se aínda erades moi pequenas, se erades unhas bebés. Pili, Loli, estou vos a facer unha entrevista. Estou vos preguntando cando empezasteis a cantar e a bailar por primeira vez, se aínda erades unhas bebés. Pois xa que non podo entrevistalas, vou cantar con elas tamén. Os bolechas. Shh, silencio. ¡Ey, Loli, oye que aparato de música! Sí, que chulo. Vou ver como soa. Guau, que ben soa, Pili. Ei, está moi baixa, Pili. Vou subir un pouquiño máis o volume. Non se oe ben, vou subir máis o volumen. Que non se oe ben, vou subir máis o volumen. Ei, por que baixastes a música? A min gústame alta, como nas discotecas. Porque Sonia está a dormir a sesta. Sonia dorme como unha marmota, non se dá conta. ¡Ondia! Unha discoteca de verdade. Vou subir o volumen como nas discotecas. Chispa pasa nesta discoteca, acéptanse car. Tata, pasa ti tamén nesta discoteca, acéptanse bebés. La, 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 la. Na, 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 na.
falas moi baixiño. Que non me deixades dormir a sesta. E veña a buscar o meu aparato. Oh. Ai, Sonia, non nos leves o aparato. Poñemos a música baixiña. Eso, déixamolo. Non, porque despois subides o volumen No. e non me deixades dormir. Va. É unha pesada. Sempre ten que dormir a sexta. É unha marmota. Sí, é unha marmota. Iso é o que é. Sí. Ei! Eh? Vinde! Vou acender o aparato de música! ¡Silencio! A ver. Que ven? Ei, Sonia, esa música non vale para bailar. Esa é música para dormir. É música de relax para dormir a sesta. Va. Somos os bolechas, con vos queremos xogar. Escoitar amigos, témonos que presentar. Eu son Loli, eu son Pili, Sonia. Braulio, Carlos e tamén Tata. Falta chispa, e tamén querer xogar. Somos os bolechas, con vos queremos xogar. Escoitar amigos, debesnos que acompañar. Imos todos xuntos, pide connosco a cantar. Somos os bolechas, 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 somos os bolechas. Seis irmás máis un can.